Silleda en Abades, pero tamén falamos da Semana Santa, que terá lugar en lugares tan fermosos como en Viveiro, onde está a nosa compañeira Alba Lea. Compañeira, contanos como vai o tema por aí. Viveiro entrégase por completo a súa semana máis especial, a súa Semana Santa. E ollo porque xa hai lista de espera para todos aqueles que queiran ser portadores das imaxes como a estas que temos aquí, que de momento descansan no museo habilitado ás portas da Igrexa de San Francisco. Estas son as imaxes que procesionarán durante toda esta semana polas rúas de Viveiro. Espérase bo tempo, a ocupación hoteleira ata arriba, máis de 40.000 visitantes. Ninguén quere faltar a Semana Santa de Viveiro e por eso nestes momentos as 8 confrarías traballan arreo para deixar todo listo e ultiman preparativos. E por aquí temos a homes que se entregan por completo tamén, como é o caso de Suso. Por favor, Suso, ensínanos os teus brazos. Que levas nos brazos tatuado? Levo os tatuajes das 8 cofradías que hai aquí en Viveiro. Podemos contalos? A ver, aquí hai un. Sí, este é o do Cristo. Vale. Que me encende este daqui tamén. Cofradía do Rosario, Piedad, Prendimiento, Tercera Orden Franciscana, 7 palabras. Xa estamos rematando case. Aceomo. Mirade este, que xigante, que fermoso. E la de las mujeres. E aquí o último. Cantos anos levas vinculado á Semana Santa de Viveiro, Suso? Desde os 6 anos levo metido nas iglesias. Estuve en Monaguillo casi 11 anos e daí xa pasei pa aquí pa de San Francisco. Estuve na de Santa María, na iglesia de Santa María. E se ve esa emoción que ata se quixo tatuar os brazos con esas 8 confrarías. E por aquí temos a Perfecto, que te vexo xa preparado. Preparado. Co uniforme de procesionar a directiva da Piedade. Temos que dicir que xusto ás nosas costas está a imaxe que vades a levar o venres, non? O venres, sí. Levo 50 anos levándoa. 50 anos levándoa. A ver si este ano temos suerte, sai. Perfecto, nas túas mans, si son 50 anos, nada pode sair mal. Seguro que non. Temos que convidar a todo o mundo que veña porque eso vai ser espectacular. Que veña todo o mundo porque o Venres Santo é espectacular. Pois moitísimas gracias aos dous, xa vedes que dende as confradías están tremendamente preparados. Hoxe a noite será o Vía Crucis das mulleres, coas que tamén estaremos esta tarde nos seus preparativos, pero de momento imos dar paso tamén a nosa compañeira Alba Moledo, que creo que está no Pazo de Rubiáns vendo camelias, unha flor fermosa. Alba, como están as cousas por aí? A nosa compañera Alba Lea tamén se alugan balcóns ou cadeiras na Semana Santa de Viveiro, que xa sabedes que eran máis importantes no mundo, ou canto habería que pagar este ano, e lista de espera para sair nas procesións. Seguimos estar nos últimos preparativos do Vía Crucis de mulleres que se celebra hoxe. Ai, ben. Estamos de volta no que anda aí dende Viveiro coas mulleres da Irmandade Santa Cruz, que esta noite procesionarán no Vía Crucis. Como vedes, están preparando todo o que ten que ver co seu hábito. Aquí están co faxín, alá por aquí temos o carapucho e aí está o traxe. Quero saber eu, cantas mulleres vades a sair esta noite? Esta noite alrededor de 1000, todas as que participamos na cofradía. 1000 sodes cofrades, moitas xa dende pequeniñas. A verdade que nacen e xa se... A miña filla xa é desde pequena. E canto tempo ten? Ahora ten, a maior ten 13 e a pequena ten 9. O sea, que isto é algo que vai de xeración en xeración, non? Sí, herdado, sí. Pois por aquí temos o seu carapucho, por aquí o hábito. É cómodo procesionar con isto? Podemos sacar un e velo? A ver, vamos a ver por aquí. Ensínanos aí. Mirade, que fermoso. Isto leva un fajín que o temos por aquí posto. Podemos poñerlle, rapazas, podemos poñer aí o faxín para que se vexa ben como iría colocado o hábito. Exacto, logo levamos o capuchón que está ali naquela mesa coa cara tapada, guantes negros, pantalón negro, zapato negro, moi importante ir toda a sobriedade, non? Exacto, moi uniformada, sí. Así vos vamos poder ver esta noite polas rúas de Viveiro. Hai nervios? Claro, sempre hai nervios, sempre pendentes do tempo e de que todo saia ben. Pois parece que este ano o tempo se espera bo, a ocupación hoteleira está ata arriba, máis de 40.000 visitantes, está todo escrito para que sexa un éxito. Así esperamos, gracias. Pois deixámosvos que poñades o hábito por aquí e nos imos vir vente por aquí, Adrián, a falar coa irmá maior, que é unha das caras máis visibles da Semana Santa de Viveiro. Mari Carmen, como estás? Eu sempre ben. É certo que ti tamén saes a acompañalas? Claro, eu, por exemplo, nas nosas cofradías,
tanto na da Esperanza como a que procesionamos con María ao pé da cruz, vou vestida de mantilla porque vou presidindo con o noso estandarte. E hoxe irei nas filas, non vou vestida de hábito, pero sí que vou acompañando todo o Vía Crucis no seu recorrido. Pois moitísimas grazas, que ninguén se perda a Semana Santa de Viveiro, e se podedes vir hoxe xa ao Vía Crucis das mulleres a partir das 9 da noite, non o perdades porque vai a ser fantástico. Bueno, xa sabemos o que é a Semana Santa en Viveiro, se nunca viviron, achéguense dende logo a Viveiro, que é toda unha experiencia.